Vale. Alcalde, la presidenta de la Asociación de Da historia de Galicia. Moitos dos nosos pais, avós e bisavós tiveron que deixar as súas terras buscando oportunidades e futuro. Pero levaron sempre consigo algo que nunca se perde, a memoria, a lingua e o amor pola súa terra. Euskadi convertiuse para moitos galegos nunha segunda casa, unha terra irmá, acolledora e solidaria, onde poidemos traballar, crecer e tamén manter vivas as nosas tradicións. Non é casualidade que Castelao Eta eskerrik asko etortzeagatik. Vou a recitar un poema de Luciano de Monfadoal. Está escrito o ano pasado, ano dedicado a Castelao, e que denuncia a apropiación indebida que algúns quixeron facer da súa figura, que lle quedaba moi ancha. Vouno recitar en galego primeiro e despois en euskaro. Titúlase Castelao non é voso. Castelao non é voso, que é dos labregos e dos mil mariñeiros que traballan arreo baixo a luz deste sol. Castelao non é voso, renegados da fala, renegados dos celtas, que avalades bandeiras que do pobo non son. Castelao non é voso, queda xente sinxela dos que aman a terra, dos que empuñan o sacho, dos que espallan amor. Castelao non é voso, que é da lúa que aluma os campos en xeitura, avó dos humildes. Éuscaro foi traducido por un gran galeuzcano a quen a Irmandade lle concedeu a Andoriña de Plata no seu día. Chámase Koldo Izaguirre. Castelao ez da zuena. Castelao ez da zuena. 2000 arrantzalerarena eta eguzki honen argipean lana latz egiten duten bi laborari proberena da. Castelao ez da zuena. Herriarenak ez diren banderak inarrosten dituzuenona, hizkuntza arbuiatuz, zeltak erdeinatuz. Castelao ez da zuena. Pertsonarik sotilenena da, laia hartuz, lurra landuz, maitasuna hedatzen dutenena. Castelao ez da zuena, argitzen duen ilargiarena da. Zekalea ematen duen alorrarena, ahots apalarena, kanturik alaienarena. Castelao ez da zuena. Bueno.